voceiro do Partido Popular, quería contestarlle a Irene Aguiar. Xa saben vostedes que a propia concelleira de Urbanismo valoraba como moi positivo o traballo no seu departamento. Pois para López Campos, de positivo, na nai de la Chene. Eu creo que resume claramente cal é a actitude ou cal é a nefasta xestión que está facendo o goberno no que é a figura dunha das concelleiras ou da concelleira que é responsable de xestionar, entre comiñas, vamos a poñer, de xestionar o Departamento de Urbanismo, non? Eu xa denunciamos en varias ocasións que o ter unha persona que nos consideramos incompetente para xestionar o urbanismo trae, desde logo, consecuencias moi negativas, non? Estamos a ver como esas consecuencias son, unha vez máis, eu califico de nefastas na xestión dun área fundamental e trascendental para o noso concello e para a vida dos nosos veciños, como é a área de urbanismo, con todo o que implica, non? No cotiá e na vida real dos nosos veciños. Eu creo e quero decirlle a concelleira que debería preocuparse de verdad por solucionar os problemas reais dos nosos veciños. Eu creo que isto é unha opinión persoal, pero me gustaría trasladala, polo mellor está un pouco equivocada. Eu creo que non se pode en ningún caso permitir a licencia de facerse unha autovaloración positiva da súa xestión, non? Me parece moi arriesgado que cos antecedentes que ten a concelleira con estes 2 anos de non xestión que leva facendo, non creo que desde logo se poida facer esa valoración positiva. En todo caso, se a fai, demostra claramente que esta señora nin pisa nin pisou a rúa durante nin estes 2 anos, nin, por suposto, antes de que fora concelleira, porque poucos a coñecíamos, non? Entrou no que é o panorama político de fai 2 anos, sendo unha persoa non pouco coñecida, e de logo non creo que a imaxe que teñan os cidadáns da Estrada sexa unha imaxe de boa xestión o traballo que está a desenvolver na Concellería de Urbanismo. E incidía tamén o voceiro do Partido Popular no soldo de Irene, decía que no Concello apenas estaba. E ademais creo que é importante tamén recordarlle, porque o mellor se olvida de que esta concelleira ten un bo soldo que lle pagamos todos os estradenses. É unha concelleira con unha dedicación parcial, pero unha dedicación parcial a un nivel importante. Desde logo, eu creo que non é nada desdeñable a cantidade ou soldo que se fixou esta concelleira para facer unha xestión que desde logo non está facendo, e desde logo, ao noso criterio, non se está gañando de ninguna maneira o soldo que se puxo, non? E ese soldo máis que digno, como xa dixen, o pagamos todos os estradenses, que non se olvide, é que por encima lle demos a licencia de que permitira compatibilizar a xestión do urbanismo cas súas actividades privadas, non? Que ese outro dos temas é unha dedicación parcial que compatibiliza con actividades privadas. E o que está claro, polo menos a nós nos demostra día a día, é que últimamente lle está a dedicar bastante máis tempo ás súas actividades privadas que o que é realmente a súa obriga na xestión urbanística da Estrada. E senón, non hai máis que acercarse calquer día ao Concello ou falar co corpo de funcionarios que dependen dese departamento, ou con calquer veciño que puidera ir nos últimos meses ao Concello, para saber que o único que lle falta a concelleira é poñer un cartel na porta que poña "ni estoy ni se me espera", porque desde logo eu podo constatar que de todas as veces que fun ali non tuven o placer e o privilexio de poder ver a esta señora traballando e desempeñando o seu traballo. Por tanto, entendo que lle estará dedicando moito máis tempo ás súas actividades privadas, pero desde logo ten un problema moi importante encima da mesa, que son os centos e centos de expedientes bloqueados no departamento, que é unha realidade, non é unha mentira, é unha realidade, e invito a calquer veciño que vaya ao departamento de urbanismo a velo, e que é unha realidade que temos ou non temos, mellor dito, non temos o plan xeral, non? E non temos o plan xeral, que é un outro exemplo claro do que é o goberno bipartito na Estrada. Van alá 2 anos, compromiso fundamental
baseado, pedra angular do pacto bipartito Partido Socialista BNG, compromiso de aprobación do plan en 6 meses, despois fan ese pacto e renóvano un ano máis, outubro do ano 2008, despois o alcalde en comparecencia pública nos di que o vai aprobar antes das eleccións autonómicas e siguen mentindo constantemente aos veciños e aos cidadáns sobre cal é a xestión neste departamento urbanístico. Xa digo, o das declaracións da concelleira xa son a gota que colma o vaso, desde logo, porque creo que esta señora vive totalmente alonxada da realidade. Pero que a realidade é que Castrada non ten plan xeral. Non o ten. Nin o ten como a concelleira, nin de momento se lle espera tampouco. Que é, eu creo, o resume da actividade desta concelleira na súa área de responsabilidade. Pero xa empeza o goberno a disparar cada outro lado, non? Cando eles, como eles non son capaces de facer absolutamente ninguna xestión nin de cometer ningún proxecto, agora empezase a vislumbrar a posibilidade de que o culpable de toda esta situación e o culpable de que Castrada non teña un plan xeral é un tal López. Eu empezo xa a ver que esa estrategia está montada na dirección de culpabilizar a un López que eu entendo que será ou Dono López ou López 12, pero en ningún caso me dou por aludido que sea López Campos, pois desde logo eu non teño de momento competencias para poder asumir ahora mismo en materia de urbanismo nin en outra materia, e se en algún momento estivera, desde logo, a xestión que faría sería diametralmente oposta que está facendo este goberno. Eu creo que hai que solucionar, hai que resolver, hai que ser áxil, hai que xestionar, e isto, desde logo, non é o resume da xestión deste bipartito.